Pase, señora, pase. A ver, señora, A me ver. dan 8. ¿Qué? No le doy más de 8, ¿eh? Mire, quere un 10. Deixa mudaba. Bueno, pues menos non lle dou. Oh, Non, señora. Pero usted sabe o leite que ten ese queixo? yo qué Se sé, ten pero- 15 litros de leite. pero a mí no. Hai que lles poñer cara seria, que non andan. Es mantecoso. Como non vai ser? Bueno, lo lavo bien lavado. Se é número 1. É número 1. No sé si es el número 1 o no, pero Pero digo yo eu. voy a probar a ver. Leva un queixo de covas, Mal non se poden tratar, porque senón non che volven. Pero deixarse amenazar tampouco. A calidad é como a sempre. É que hoxe non veñen curados, que non se curou ningún. É que non houve unha niebla quente que non nos... Os meus é malos de todas, que non... Eu teño minhas clientas vellas e novas. Os jóvenes non, pero os maiores son máis regateros, máis... Eu que sei, esa costumbre que tuveron de sempre de regatar. Debíamolo comer así todo, para non engordar, desta curación. Pero de maduro quedase un manjar, este queixo. Este é queixo de Teixeiro, é distinto. Aquí ten un fresco, non sendo que trae a vaca e a muxa na plaza. Eles fan o queixo. De verdad, como para vender ao público hai que ter un carácter. Eu hasta agora ainda tiña aguante, pero agora debe ser como vella.